Eu son Manuela López Besteiro, que o que son, o que era, pois unha persoa normal. Creo que traballadora, traballei dos 19 hasta os 70 anos, que como funcionaria me tiña que xubilar, e me xubilaron, pero tiven a sorte de que todos os traballos que desenvolvín me gustaron, disfruteinos. Eu, desde nena, tiña claro que quería formarme, porque estaba convencida que a formación era o mellor instrumento de promoción profesional e persoal, e aínda o penso hoxe. Tan é así que eu creo que a educación é o mellor instrumento para mellorar o mundo. Entrei na política por casualidade, por a maestra, por a profesora de instituto, logo a inspectora de educación, pero logo descubrín outro mundo tamén igual de apaixonante. Era o mundo da política social, o mundo das familias, das necesidades dos menores e da igualdade entre homes e mulleres. Eu recordo a miña etapa como unha etapa completamente apaixonante, un pouco agotadora, pero sobre todo a época que estive na Consellería, como partíamos de cero, creamos plans de apoio ás familias, plans de apoio de promoción da igualdade, red de escolas infantís, empezamos, quedaba moito por facer todavía, fomento do emprego das mulleres. Quero agradecerlle a ese equipo maravilloso que traballaba 12 horas ao día, todos os días da semana e moitos sábados. Fomentábamos o asociacionismo entre mulleres, sobre todo no ámbito do rural, en zonas donde había serias necesidades de promoción, e elas responderon heroicamente. Estábamos creando unha rede de apoio á sociedade. Cheguei ao Parlamento Galego, éramos en total 9 diputados. A reflexión era inmediata, algo había que facer para intentar cambiar aquelo dentro das nosas posibilidades. Unha honra, leva o nome de Emilia Pardo Bazán. Eso xa representa algo. E segundo, eu creo que é bon que as mulleres se sintan representadas por mulleres de outra época que en situacións moito máis difíciles loitaron por sacar adiante aquelo no que creían.